Máis protagonistas neste programa especial. Hola de novo, seguidores de Facebook e de YouTube. Estamos na radio, estamos na 97.7, estamos en radiolidersantiago.com. Non en esta zona, xusto non se escoita. Radiolidersantiago.com, aí se escoita estés donde estés. Radiolidersantiago.com. Temos a un dos protagonistas da festa da Pascua de Padrón. Un dos protagonistas indiscutibles, porque é a cara visible. Pois algo fundamental, o cartel. Toda festa que se precie en Galicia, pois ten o seu cartel. Algúns con maior criterio, traballo, outros pois, pero o cartel da festa da Pascua de Padrón non pasou desapercebido. O fixo un mozo de 23 anos, de Lestrobe, precisamente o seu nome artístico é lestrobense. Bos días. Bos días. Que tal estás? Ben. O autor do cartel da Pascua de Padrón. Como chega Mateo, que é o seu nome de pila, a facer o cartel da Pascua de Padrón? Contame a historia. Bueno, contactou conmigo Anxo, o alcalde, porque claro, xa tiña visto que fixen a exposición fai un par de anos aquí en Padrón. Sí. E gustoulle moito o meu Dixo, proxecto ui, este artístico. rapaz, cuidadiño, vou anotar aquí o seu teléfono, que igual... Sí, vai nos dar guerra xa por futuros anos. Bueno, falaches con eles, dicho, oye, mira, un cartel para a festa da Pascua de Padrón. Sí, doume total libertad. Total liberdade, sí? Díxome, gústame o que faz, que teña a túa esencia, e iso tamén axuda a min para o meu proxecto artístico. Vale, o sea, liberdade, co teu rollo. Cale o rollo del estrobense? Cale un pouco, radiofónicamente hablando, a ver como definimos un pouco a historia. Pois representar a cultura galega, pero a través dun enfoque máis contemporáneo, máis abstracto. Porque claro, a simple vista, que ves aí? Vamos a ver. A simple vista, ¿qué vemos? Amigos y amigas, esto vamos ando... sí, abstracto, Sí, sí, sí. ¿Qué quiseches plasmar? ¿Qué hai detrás que poidamos ter en lectura? Así? A ver, isto ven a raíz de que eu estuve nun grupo folclórico. Entonces eu, o baile galego, as jaitas, teño moi familiarizado. Entonces intento representalo casi sempre nas miñas obras. E aquí, pois, está cheo. Bailarinas vistas desde arriba dando voltas na esquina. Cuidado, mira, que valo explicar e vou uno poñer aquí nunha esquiniña. Vese ben? Porque isto é completo, bueno, completo, está se vendo completo agora mesmo aquí, este, ¿no? Vale. Ese justamente está en horizontal por ser o libro. Vale, pero perfecto. é idéntico ao cartel. Vale. Estabas con esa lectura maravillosa que seguramente... Sí, nunha das esquinas hai unha bailarina galega vista desde arriba que está danzando, entonces veselle o vestido aberto, a trenza desde arriba. Claro, eu vexo estupendamente, porque o fixen eu. Ángela Mosquera, como vai esa descripción? Sí, ¿no? Vale. Despois nos laterales hai dúas de perfil, e claro, aí mezclase os focos, a iluminación da Pascua, que é tan característico das atraccións, non? Xusto cas siluetas da xente bailando, iso, mezclar tamén o máis tradicional do folclore, xusto o contemporáneo, a danza o máis actual. Qué chulo, O sea, qué chulo. Estudiaches Bellas Artes. Sí. Depois fixeches moita máis formación. Fixen un máster tamén. Vamos, que esto do debuxo, esto do arte en sí mesmo, saben, entendo que de nada, de rapaz. Sí, sempre. E claro, na miña casa tampouco se me pecharon as portas. O sea, veña pa diante. Sí. Como empezaches? Como foi o primeiro boceto? Na casa dos meus abuelos, todo empapelado. A parede da cociña, todo empapelada de dibuxos. E xa aí xa dixeron, ui, este ten... Sí, e como foches chegando a esa marca definitoria do que faz? Eu sempre dixo que foi ao tercer ano de carreira en Salamanca, porque claro, estudiei en Salamanca. Entonces, ese sentimento de morriña incentivou que eu expresase a cultura galega desde unha perspectiva máis lonxana. Entonces aí foi o tercer ano de carreira, pum. Cando se despertou a morriña aí en certo... E pumba, e dende aí.
Bueno, exposicións que xa fixeches, en que momento estás artísticamente? Dedicaste a isto dunha forma profesional? En que faceta estás? Sí. Teño encargos, home, por hora ainda non podo vivir desto. Bueno. Axúdame económicamente meus pais, pero non me vai de todo mal. O ano pasado fun premiado 2 veces e xustamente un dos premios, a parte de compensación económica, foi unha exposición individual no Museo de Salamanca, que este ano estou preparando aí. Ah, vale. Entonces, vale. ese foco aí xa para novembro teño que dedicarme a facelo perfecto. E seguir medrando, sí. e seguir facendo... En que liña? Como antes definiches moi ben o demais, abstracto, tes algunha definición que utilizas para o debuxo, como... As técnicas? Sí. Moitas. Sí. Isto, por exemplo, claro, ti ves aquí un cartel impreso, distío, isto igual ten proceso de bocetos de acrílicos en papel, despois digitalizados, claro, e feito en collage no ordenador. Entonces hai como un compendio aí de... Son varios procesos, non? Sí. Oye, qué chulo, qué descubrimento máis interesante. Lestrovense, colleches o nome... Sí, adecuado, xa. De Lestrobe, pois Lestrovense. Oye, pois que se sinte cando toda unha festa da Pascua de Padrón e fora de Padrón está ese traballo teu? A mí encántame, que ademais sexa como reconocido aquí na casa. Gusta eso, Sí. Salamanca moi ben, e ali tamén, en Valencia moi ben, pero ser profeta na casa é chulo. Claro, fora teñeno máis desconocido, non? Entón, igual lle sorprende máis, pero aquí que che reconozan, que che falen e che agradecen o traballo, pois... Que chulo. Onde che gustaría estar dentro de 10 anos? 10 anos, verte profesionalmente, artísticamente, ese sono non final, ese sono de medio prazo, de medio aí... 10 anos, Por eso, xa cunha madurez aínda máis importante, con exposicións que xa foron vindo. Home, gustaríame, porque agora estou en primer ano de doctorado na Complutense de Madrid. Así que pois... Soa duro eso, Sí. Complutense, doctorado, soa... pero bueno, con ganas. Así que nunha universidade, dando clases xa, mira. E despois tendo xa os meus proxectos artísticos, expoñendo, bueno, non quero decir ahora museos a lo grande, pero... Por que non? Bueno, o Guggenheim de Bilbao, ojalá. Mira, sacarei este anaquiño da entrevista, e guardarémola aí, Sí, dentro de 10 anos. e dentro de 10 anos abriremos tal, pumba, o allá se cumpla todo o que desexas agora mesmo. Me falaron moi ben de ti, e non foi un erro esa chamada do alcalde Anxo Arca apostando polo talento local para vestir a festa da Pascua con ese cor e con esa proxección, e agora que fixeches esa lectura, pois a verdade é que vemos o cartel pois con outros ollos. Moitísimas grazas por vir ata aquí. Algo máis que decir? No. Pois xa está, pois xa dixemos todo. Unha aperta, Mateo, graciñas. Grazas. Pois nada, seguimos adiante neste programa especial.